Bueno, para Galicia eu creo que debería de aportar tres cousas principais, non? Una, que haxa un xornal en galego, enteramente en galego, xa para esa primeira, non? Positivo en si mesmo, non? A segunda é un marco de información rigurosa e completa sobre os problemas do país dende o país, que tamén é un déficit que no conxunto da prensa galega pois existe, non? E a terceira, se fose posible, pois unha perspectiva non sectaria que ofrecese foros de debate sobre os principais problemas do país no que pudesen participar pois as distintas opcións, de maneira que o lector tivese unha perspectiva tamén completa de cales son os proxectos ou as opcións que se barallan na sociedade e na política para eses problemas. Eu creo que sempre terá unha aportación positiva porque o tratamento da cultura propia nos medios de comunicación existentes, na maioría deles polo menos, home, non é inexistente, pero sí é manifestamente mellorable, non? E nese aspecto eu creo que xa o Sermos actual xa lle presta moita máis atención e máis aínda supoño que o xornal, non? Sí, bueno, eu creo que para a cultura vai ser moi positivo, non? En ese sentido, non? Para a cultura propia, é dicir, para a cultura galega feita en Galicia e dende Galicia, non? Para a cultura de fora de Galicia, que tamén debe ser contemplada e tratada, bueno, eso tamén será positivo, pero eso está xa, digamos que hai menos déficit nos medios existentes até hoxe.